Ferro e fariña, sangre, sudor e lágrimas, non sei como queres definir esto, pero ferro, Bueno, sudor e bágoas, quero dicir. O primeiro, dous cousas quero dicir. Felicitar ao Lleida, fixo unha temporada terrible en unha eliminatoria que nós polo menos vamos a guardala na carpeta de archivos porque é tremendo, non? Tivemos que ir alá a intentar manter o factor conquista. Felicitar aos meus xogadores, creo que fixemos un gran partido, penso que unha gran primeira mitade, con unha moi boa roda dos oito xogadores, que eso deunos pa despois na segunda parte estar moito mellor físicamente, algo que vai ser moi importante a partir de agora. E gustaríame tamén decir que, bueno, 4 anos de playoff, xa estamos 4 anos nas semifinais, que moitas veces olvídanse de que é moi difícil conseguir estas cousas. E despois a afición, espectacular, un martes, 8:30, non sei a cantidad de xente que veu hoxe, como axudounos na inferioridade numérica na segunda parte, que foi clave, e como axudounos no último 5-4, que é o terceiro 5-4, é moi difícil que te metan 5-4 un gol cando tes a 2.000 ou 3.000 espectadores axudando ao equipo. Fantástico a afición e xa os cito para o venres que vén. Falabas da primeira mitade en moitas ocasións, moitos paus. Falabas con Fraga sí, esta mañá de importancia é que, de aproveitar as ocasións e o equipo non estaba atinado é que, na materialización. É que é unha mágoa, no? Eu sempre yo digo a eles, a mí dame pena por eles, porque non temos que sufrir tanto ao final do partido, no? Porque aunque o sabemos facer ben, no? Pero xa nos pasou na primeira mitade alá en Lleida, que teñamos que haber ido con dous, tres goles de ventaxa, e hoxe penso que a primeira parte xa teñamos que ir antes co resultado mellor, que na segunda parte, que é lóxico que eles suban as liñas e nós temos que dar un paso atrás e despois aí aproveitar as transicións que tivemos, pois non encontramos ese terceiro gol, nin con a bola parada, bueno, penso que estaba destinado a, como empezou a eliminatoria, a salvar un 5-4, no? Quere decir tamén que o traballamos ben, que despois do primeiro fixemos un bon traballo de scouting, bueno, felicitar tamén a todos os xogadores, tamén quero felicitar a todo o staff, incluído a Margo Dallol, porque ten o equipo físicamente moi ben e agora é un momento vital eso. Que pasou aí no final da primeira metade? Se aí hubo aí unha especie de tanga, rifirrafe, contanos. Nada, non pasou nada porque temos unha relación excelente co Lleida, o que pasa que hoxe é unha final, amigo, en ese momento cada un tira pa seu lado e non pasou a maiores. Tamén outra opción na segunda metade, ese gol invalidado, contanos un pouco. Bueno, teño que ver ben ese gol, non sei se Xaus dice que non, que lle toca a outro, bueno, non temos VAR, entonces non podemos mirar para atrás, pero bueno, o equipo traballou moi ben, mentalmente xa o dixen que os playoffs son mentales e físicos. Mentalmente estamos moi fortes, a pesar dese gol, pois seguimos traballando, defendemos ben, Martí aí unha vez máis axudounos ben a segunda parte, non dimos unhas ocasións moi claras, a marcaxe de Darío foi moi boa, bueno, solo unha vez na primeira parte que non o defendimos ben, pero bueno, moi contento co equipo, sobre todo porque hemos levantado unha eliminatoria tremenda, tremenda. Mentalmente a semana pasada foi moi dura, pero moi positiva, un equipo que se levanta das derrotas, conseguimos levantar ese factor casa, bueno, moi contentos. Como chega o equipo físicamente para moi ben. o venres? O equipo está moi ben. Chegando o venres está moi ben. Non falabas hoxe de claro. calendario tamén con no, con sí, Fraga, pero porque que pero había mira, que nós hai volta, moitas cousas que non podemos controlar, non? Non podemos controlar moitísimas situacións, xa non perdemos o tempo neso. Claro que pensamos que ten que ser outro calendario, pero non, para nós, para todos, para todo o equipo, para todos os equipos que xogamos un playoff, pero neste momento non hai nada, simplemente hai que intentar recuperar un pouco mañán, adestrar un pouco o xoves, e o venres recibir aquí ao Reus, estamos ben, físicamente estamos moi ben, porque ademais temos unha roda de 8 xogadores que están entrando todos, e se algún ten algún problema está Pablo esperando, o sea que temos unha plantilla longa para atacar agora as semifinais. Aínda estás co partido loxicamente na retina, pero que decir do rival? Eses dous partidos na casa, tanto venres como domingo. É que é unha pena que... Ah, no, do Reus, dis. Sí, do Uf, Reus. Bueno, pues claro, o Reus ven nun momento, un estado de forma terrible, todas as noticias que temos dali es que están no mellor momento en anos, bueno, vamos a ver, Nos vamos a preparar ben ese partido, agora abrimos a eliminatoria o venres, temos partido venres domingo, xa vimos que como custa moito abrir as eliminatorias. Bueno, vamos a preparar ben ese partido con confianza, con positividade, vamos a ver como podemos meterlle man a este gran equipo que ven con un título gañado como é a Copa do Rei, con unha liga que está sendo moi sólido. Tivemos aí unha loita moi importante con eles para conseguir a segunda plaza, que ao final a conseguimos nós, que por eso ahora dámoslle moito valor. E, bueno, vamos a intentar, se abre unha eliminatoria nova, vamos a intentar golpear primeiro nos o venres, e se pode ser tamén o domingo, pero volto a lo de mental e físico, é dicir, vamos a ver como transcurre esa semifinal. Y en lo mental, habéis quedado segundos por encima del Reus, sin embargo, en los enfrentamientos ellos ganaron todos. Sí, pero esto es un playoff. No digo que se puede afectar en lo mental. No, para nada, al contrario, yo creo que nos motiva mucho más. Está claro que los resultados con ellos no están siendo buenos, pero esto no es la liga regular, ni la Copa del Rey, ni nada esto es playoff, esto hay que interpretarlo. Nosotros también hemos ahora jugado hoy, ellos no han jugado, han jugado el sábado, pero bueno, tienen el viaje por el medio, que también tenemos nosotros, nos conocemos bien, sabemos cuáles son sus armas. Una de las claves de ese partido seguramente va a ser que no jueguen a lo que ellos quieren jugar y llevar hacia nuestro lado lo que nosotros queremos jugar. Dice, ahí va a ser la pelea, ¿no? La táctica va a ser por ahí. Creo que les podemos contrarrestar su juego y ahora lo que tenemos que hacer es eso, intentar recuperarnos mañana lo mejor posible, llegar el jueves y preparar un poquito el jueves, ya visionar cosas del Reus ya desde hoy. Nos tocará al staff hoy no dormir mucho y preparar bien ese partido, porque lógicamente ahora ya pasamos a una semifinal de 5, que eso es otra cosa que no se entiende mucho. Es decir, hoy hemos jugado el segundo con el séptimo y es a 3. Ya mismo lo que nos pasó, pierdes en casa, ya pierdes ventaja de pista, ahora vamos a 5, si vamos a 3 vamos todos a 3, si no vamos todos a 5, pero la ventaja de pista es nuestra, porque yo les decía el otro día a los chicos cuando fuimos a Lleida, visionamos muchas situaciones en la segunda parte de la segunda vuelta, ¿no? Lo que nos costó conseguir esa plaza, nos costó muchísimo, porque doblamos muchos partidos de Champions y porque quisimos competir por todo, ¿no? Y muchas veces se dice que el Liceo no puede competir con todo porque jugamos en desventaja porque viajamos mucho, ¿no? Después todos se quejan porque tienen que viajar aquí, nosotros viajamos mucho y eso, trabajamos muy duro para coger esa segunda plaza, porque sabíamos que era importante, ¿no? De cara a ese objetivo de jugar la final. Por lo tanto, ahora tenemos que aprovecharlo, ¿no? El día del Lleida fue una alerta, pero bueno, a 5 partidos se pueden recuperar si tienes algún tropiezo. Bueno, vamos a intentar primero golpear el viernes, es lo único que vamos a pensar, pero ya te digo, veo el equipo muy bien físicamente, ya te digo, todos muy preparados, el que juega más, el que juega menos hoy es muy importante los que juegan 5 o 6 minutos porque el viernes van a jugar más tiempo, porque seguramente el domingo van a jugar más tiempo, las plantillas son muy importantes en un playoff y yo estoy muy contento con el equipo. Y son partidos de los que animan también a la gente a venir, ¿no? El de hoy, por ejemplo, quiero decir, ver cómo hoy el equipo ha jugado, cómo se ha dejado todo, cómo el hockey que ha exhibido. Nosotros vamos, yo creo que hoy han visto un gran partido del Liceo, a pesar de ser una final, no nos dejamos nada. Quisimos ir a portería, quisimos ir a buscar el segundo gol de diferencia para jugar con más tranquilidad al final. Creo que han podido ver un buen espectáculo, pero también son ellos los que nos ayudan en esto. Lo comentaba antes, que era que la defensa del 5-4 no la defendimos 5-4, eran 5 contra 2.500, porque es un espectáculo como se nota en la pista, ¿no? Estamos generando una buena sociedad, equipo, afición, ¿no? Yo lo comentaba hoy por la mañana, hablaba en una radio, de cuando perdimos el partido con el Lleida aquí, la despedida fue muy buena. Y creo que ninguno nos despedimos, ¿no? Y fue un poco como sabían que íbamos a volver, nosotros sabíamos que íbamos a volver, y así lo hicimos ese sábado, ¿no? Contra pronóstico seguramente, que había muchas quinielas que nos daban por fuera. No, creímos en eso, y ahora les dijimos que íbamos a venir el martes y que el martes íbamos a sacar la eliminatoria, y gracias a ellos lo hemos conseguido. Esta sociedad tiene que seguir, y el viernes les pedimos otra vez, porque viene un hueso, viene un equipo muy duro, e iniciamos unas semifinales, y como te acabo de decir yo antes, es el cuarto año consecutivo que jugamos las semifinales. Con tantos cambios todo el año, cada año, y yo creo que es bueno valorarlo también, que es el cuarto año consecutivo que estamos en semifinales por el título. Gracias, Juan. A vosotros, como siempre. Gracias a vosotros, amigos.